debo decir que as previsións turísticas na cidade son extraordinarias, A irrupción da Navidade está sendo un fenómeno global en toda España. Xa hasta mesmo nos debates parlamentarios falan de Vigo e de as luces de Vigo, pero mesmo todos os medios de comunicación, axencias, medios escritos, televisiones, radios, medios web, teñen como motivo de atención moi importante a Navidade de Vigo. Bueno, pois, este fin de semana volveremos a ter un dato turístico excepcional, e o sábado, que é o día tan importante de encendido, o nivel de ocupación dos hoteles de Vigo será do 100%. Xa en este momento está prácticamente no 100% nas reservas que hai. E todavía queda unha semana, e a xente que decida a última hora. E eu lle digo a todo o mundo que reserve, que haberá sitio para todos os que queran vir, que non disuado a nadie. E digo que vai a ser un encendido e vai a ser un momento excepcional. Adicionalmente, estamos entrando en contacto con Renfe, falando de a necesidade de reforzar as plazas de ferrocarril Vigo-Madrid, Vigo-Barcelona e Vigo-Coruña. O eixo atlántico, o traxecto con Barcelona a Cataluña e o traxecto con Madrid. Porque os niveles de ocupación ferroviaria en algúns momentos son excepcionalmente altos. Excepcionalmente altos. E por eso estamos pedindo a Renfe, que o está escoitando con agrado e vendo que disponibilidades de material ten para poñer en circulación con Vigo, rutas Madrid, Barcelona e Coruña.